Nestes 11 meses realizáronse as xestións por un importe aproximado de 11 millóns de euros. Eu creo que para estes primeiros 11 meses, evidentemente, temos que consolidar todas estas actuacións, pero hai pasos dados, hai acordos pechados. Este é o resumo que fai David Castro dos seus primeiros 11 meses á fronte da Mancomunidade do Salnés. O presidente salienta desa cantidade un compromiso de 4 millóns de euros para a mellora da etapa por parte de Augas de Galicia, así como o proxecto da planta fotovoltaica nesas instalacións de Trebiscoso, un convenio para a promoción turística do Salnés ou a adquisición de novos vehículos. Ademais, pon sobre a mesa proxectos moi demandados como a renovación da tubaxe ao Grove. Avanza que logo das xestións que se fixeron nestes meses, as novidades chegarán en 2025, co compromiso da Xunta de aportar financiamento. Queremos resolvelo no menor tempo posible. Aí estamos falando, de feito temos presupostos encima da mesa en torno a 700.000 euros, é algo que para nós é unha prioridade porque somos conscientes de que o Grove, que é un dos concellos máis turísticos xunto con Sanxenxo, evidentemente necesita uns servicios de calidade e a auga precisamente en ese pico de meses que poden ser xulio e agosto, é necesario de alguma maneira sustituir ou de alguma maneira esa camisa que estamos traballando. De feito, o próximo martes temos unha reunión. Tamén dentro dos obxectivos marcados para o ano que ven está a estación de bombeo cunha planta fotovoltaica en Ponte Arnelas ou a declaración de Camiño Oficial a Santiago polo Salnés. En materia turística tamén avanzan outro ambicioso proxecto de creación dunha rede de 24 cargadores ultrarrápidos de vehículos eléctricos. Vai ser unha das redes de cargadores ultrarrápidos máis importantes do noso país, do norte de España polo menos. Son cargadores que permiten a carga dun vehículo entre 20 e 30 minutos, o cal é algo excepcional, e que ten un valor tamén turístico, porque moita xente que ten coches eléctricos se atopa co problema de que non se pode desplazar porque ou teñen cargadores de carga media que lle levan 7 ou 8 horas cargalo ou non teñen cargadores. No aspecto puramente político, logo da moción de censura que apartou a socialista Marta Giraldez da presidencia da Mancomunidade, David Castro cree que a xestión avala os feitos. Creo que aquí que está máis que demostrado a xestión que se fixeron nestes 11 meses para traballar por e para o Salnés, por e para os 9 concellos da comarca, e, polo tanto, eu creo que temos que seguir nesta línea, é dicir, somos puramente unha mancomunidade que ofrece uns servicios de calidade e, aparte, uns servicios necesarios para todos os alcaldes desta comarca. Non o ve así a expresidenta, a alcaldesa de Meis cree que o consenso que caracterizaba a Mancomunidade está perdido. O que conseguiu con esa moción de censura e con o seu proceder posterior á moción de censura foi rachar con todo o consenso que se conseguira nos 4 anos anteriores. A verdade é que el pode facer un balance do que leva feito, que non sei o que vai a decir, pero que sí podo decir que non está arroupado polos concellos da comarca. E lembra Giraldez que hai casi un ano dende a chegada de Castro que non se convoca unha comisión executiva de alcaldes e alcaldesas na Mancomunidade.